Se han desatascado 3 proyectos muy importantes para la ciudad de Pontevedra. Se han desatascado las obras del nuevo ayuntamiento, las obras de la calle 12 de noviembre y las obras de Moyabao. Y creo que esto es muy importante. Es muy importante que se busquen las fórmulas por las dos partes para que proyectos importantes para la ciudad de Pontevedra, en los que está metida la Diputación, salgan adelante. Felicitarnos de que as relacións, como sabedes, o Concello de Pontevedra sempre procura ter boas relacións con todas as administracións, sexan do signo que sexan, e tamén tirarlle das orellas, sexan do signo que sexan, xa que non cumplen, pero neste caso hai que dicir que a Diputación fai un esforzo non para administrativo, non económico, porque económico xa supoñese un administrativo, para que estas actuacións que son moi importantes, moi demandadas, que por desgracia van con certo retraso por culpa de autorizacións e demais, pois poidan salir adiante e pronto poidan ser unha realidade.